estás? Bos días. Moi bons días. Bos días a todas e a todos. Aquí estamos por primeira vez no barco. Por primeira vez no barco, mira que che digo. Mira que vimos de lonxe, bueno, con todas vos, Iker Mercado. Bueno, con todos vos, Concha Cocos. Que tal? Un aplauso grande. Nos vimos de lonxe, pero é un placer sempre estar aquí, porque que celebramos hoxe a festa do Botelo. Cantos anos van? Banco é a 39ª edición, é dicir, 39, non? Como? A nos dixéronos. Cantos anos levades? 24. Claro, no. É que como estaba en números romanos, sabe lo que che digo? E dixoche outra cousa. Estas gafas que puxen eu, a graduación que teñen non é boa. Porque estas son as auténticas gafas de Castelao. Pasa que ti lle quitache los Que cristais. teñen ustedes porque non miraba nada. Comprou uno nunha subasta en Sotheby's. Que traballo vai dar? Comprou uno. Pois nada, borra, reseteamos. Isto é un falso directo, que se emite con 5 minutos de retraso. Que é o retraso que traemos nós un pouco tamén de serie. Dende Telebarco, vale, para todo o mundo que nos ve dende Argentina e por aí adiante. Claro. Entón quedamos que eran 24 e medio de anos e, bueno, moitos anos. Bueno, moitos anos dándolle o Botelo o lugar que merece. Efectivamente, eso é verdade. Físicamente, no corazón e tamén no bandullo. Así claro. que eu teño un presinto que hoxe vai ser unha gala interesante. Bueno, e como sabes, Concha? Porque son pitonisa. Efectivamente, é que é pitonisa. É pitonisa. E aparte leo xornais. Bueno, claro, está enterada. E estou enterada porque esta gala, bueno, esta é a gala, pero esta festa leva días, porque, por exemplo, mira, o día 10 deste mes xa estivo o Orfeón Valdeorrés. Efectivamente. O día 14 hubo unha proxección de cine, unha película que se chama Mi postre favorito. Efectivamente. Cal é o teu postre favorito? O meu, bueno, depende do día, pero arroz con leite. Arroz con leite. Vaime ben, entrame ben. A min tamén, entrache ben, moi ben. As filloas gustame moito tamén. Bueno, a mí gustame todo, porque tamén un xeado de grelos tamén o probaría. Pois que máis? Houbo mi postre favorito. Onte houbo aquí unha obra de teatro espectacular. Por favor, quen estaba onte aquí? Que levante a man. Aquí había moita xente. Onte houve unha obra de teatro maravillosa. Mira, había un rapaz que actuaba buenísimamente. Había un que facía de argentino, que facía, bueno, moitos papéis. Era moi parecido a ti. Pero que me dis? Moi parecido, verdad? Que se parecía un montón. E notará a presencia, pero non eu sei. Eu notaba a presencia, bueno, guapísimo. Ti moito máis guapo que o chaval, de hecho, é verdad. Sí, ele era o mellor actor seguramente. Pero ti era unha gran persona. Bueno, a ver, hai que quererme como son. É tremenda, presentador. Non dixen que a película do postre favorito se proxectou coa colaboración do Cine Clube Groucho Marx. Isto, bueno, onte foi reconversión de Ibuprofeno Teatro, aquí co compañeiro David González, tamén en escena, e tamén onte non me esqueza de avisarvos que se foi a apertura da exposición O enxeño de Antonio Mingote, vale? En colaboración coa Fundación e despo de la ver na sala A Banca. Hoxe estamos nós que é o gran, bueno, é o plato forte. Excusaba de so Botelo, porque aquí está o plato forte. Se non nos damos nos autobombo. Bueno, claro que non. Non necesitamos críticas, porque nos criámonos coas nosas familias, non necesitamos. Xa temos moita. Nos xa nos deron bastante. E mira que che digo, que me perdo. Mañán, concertazo, non sabes con quen? Con quen, Concha? Con Amaral, no. No, que Amaral. Magín Blanco. Vamos, un aplauso. Claro que sí. Magín Blanco maravilloso. Como che queda o corpo? Queda mo corpo abaneando, Concha, con tanta programación. Isto é maravilloso, é fantástico. É que mira, que colofón, gran amigo, gran compañeiro Magín Blanco, grandísimo artístico, digo, ele é unha persona maravillosa. É maravilloso, e ademais é moi magín. Había que decirlo, a ver. Así que despois do que che acabo de contar, ti tamén intúes, presintes, nótalo no ambiente. Noto no ambiente que se nota, notase moito no ambiente. Unha grande festa. Efectivamente. Eu noto presencias. Aquí vai a pasar xente moi importante hoxe, vai haber homenaxes, vai haber de todo. Ti sábelo porque es pitonisa. Porque son pitonisa, exactamente. E porque o li no Instagram. Pero porque me mandaron tamén por mail, pero noto presencias non só no escenario, sí,
Noto presencias no público hoxe. Que me dis? Noto, Iker, ti non o notas? Eu noto así... Ti cando tiñas aquel programa, Teu cuarto meigallo, Sí. que se falaba destas cousas... Falábase, é certo. É certo, É certo. As cousas hai que... Eu noto, bueno, presencias, porque mire, unha grande festa, unha festa popular non só importante a xente que está aquí arriba no palco, sino a xente que asiste á festa, porque senón non teríamos festa, efectivamente, a la redundancia. Sí. Entón, o pobo conta e eu noto presencias aquí que deberíamos desvelar. Bueno, entón... Eu noto cara de que non o creen. Que non o creen. De incredulidade. Incredulidade, moi ben. Unha palabra de 9 letras. Vamos facer unha cousa. Isto non estaba aquí no guión, non estaba en nada. Eu creo que debíamos facer unha demostración empírica. Ai, bueno, entón, que necesitas, Concha? Tú pídeme... Non se asusten, unha demostración empírica é unha demostración en directo, vale? De Sí. probar as cousas para que así a xente poda creer, non? Sí. Isto hai que ver para creer. Mira que silencio se fixo. Mira, falando de silencio, vou quitar un pouco o silencio. Veña, porque eu sempre necesito unha música como para entrar en trance, para facer as adiviñacións en directo. Por primeira vez no barco, e seguramente por última. Porque eu gasto moita enerxía, son un corpo aberto. Tú sabes o que é ser un corpo aberto 24 horas, Iker? Bueno, algo me contaron. Non che quería tampouco traer intimidades. No. Eu vouche pedir ti, bueno, perdón que fale de mí, pero tú viches o meu programa. Eu mirei no moito pola radio, sí. E é pola radio por onde hai que ver. Claro. Entón, ti sentiche no meu programa, sabes que eu necesito trance e necesito que ti, por exemplo, como Sí. persona inocente que eres, porque ele ten tantos anos como a festa do Botelo, Efectivamente. e eu pouco máis. Entón, gracias. Vas baixar, escolles unha persoa. Sí. Dáseme mellor con persoas, animais, non. Bueno. Un animal caixa, pois que non se preste, vale? E nada, voume dar a volta e vou adiviñar que persoa é, que hai por aí. Non sei por onde tes que baixar. Bueno, vou por ali. Sí, estás seguro. Vale. Porque son adivina, pero as escaleras non as estaba vendo. Ti estás preparada, non? Estou Vou baixando. preparada. Vou Mira, baixando. voume dar a volta. A ver, vou baixando. A ver. Doume a volta para que ninguén diga que eu, Bueno. estaba isto conchavado. Nada, isto non está nada Concha, controlado. Estou dando así un paseo por aquí. Porque hoxe, Mirando. Iker, estamos aquí neste teatro tan especial. Como se Sí. chama este teatro? Este teatro chamase Alonso. Laurentino Alonso. No, quieta. Espera, no, casi. Digo eu. A ver, no. Laurentino Olmo. No, muller, no. Lauro Olmo, a secas. Ah, sí? Sí, Lauro Olmo. Pois que nome tamén. Bueno. Bueno, nada, non me meto. Veña, a ver, no, temos Sí. un camisas 11 varas. Bueno, vamos a Voume ver. concentrar. Vamos a ver. Buenos días, ¿cómo estamos? Días moi bien. Moi ben. Como se chama usted? Lola, Lola, fai moito frío xe aquí no barco, verdad? está bien, está bien. Estase ben? Bueno, a ver. Concha, que me podes dicir, Concha? Bueno, eu noto unha presencia dunha muller. Acertou! É unha muller. É unha muller. E dígoche máis. Que? Chámase Lola. Bueno, estou alucinando. Un aplauso. Un aplauso, Estou Lola. alucinando. ¿Dónde está Lola? Lola. Gracias, Lola. Maravillosa. Estou alucinando. Maravillosa. Ti eres Oi. Aries. Oi. Casi, ¿verdad? Casi. Que signo eres? Escorpio. Non xa dixen eu, Escorpio, biches como... Moi ben, Lola, Escorpio, un placer. Ven en vos tempos para ti. Ven en vos tempos. Non che podo decir máis, pero vaiche devolver facenda. En agosto. Outra adivinhación, Iker, porque esta foi así gratis. Veña. Ahora vamos Vale. a entrar en materia. Ok, pues veña, dá a volta, Concha. Dou a Preparada. volta. Ahora vou pedir, por favor. Vamos a ver. Podes te poñer de pé, por favor. Bueno, a ver. Eu dixoche unha cousa, Concha. Concéntrate porque aquí, a ver, hai moi pouquísima xente, moi pouca xente que saiba facer o que sabes ti facer. Bueno, porque son anos de preparación. Emociónome. Mira, eu teño os pelos, vamos, o piel da jaliña teño, Mira, coiro de pita. non che digo máis, vou che ir dicindo. Vale. Presinto que é un home. Bueno, É un home. é Bueno. un home. E que vai ser? Bueno, Un bicho.
Eu presinto que un home, confírmasme isto. Confirmoche, no? Confirmamos? Confirmamos. Bueno, sí, claro, esto se podemos decir. Confirmamos que un home, eu presinto que este home, e que non mo tome a mal, bueno, a ver, está escaso de cabelo, é calvo. Bueno. Que me dices? Ai, mira, de verdad que me estou arrepiando no corpo. Ai, Virgen do Carmen. Dios mío. Nena, Dios mío. Bueno. Vou abrir un pouco máis para ver que percibo. A ver, abre un pouco máis porque non sei se poderás velo, non sei, Ai. Mira, vouche... A ver, non sei. Mándoche cousas. Mándoche cousas... Podo velo, non sei se podo velo, verdad, A ver, concéntrate, Concha. Este señor é calvo, insisto. Sí. Perdona que insista, cariño. Sí, ai. E non ten gafas. Ai. É que non ten gafas. Que fuerte. Ou se non as relevas, polo menos. Ou se non. No. Mi madriña do Carmen. Mira como fala, ten unha voz de home tal cual, Ai. Tal cual, eu non me meto na cousa de ninguén, pero este é un señor. Claro, a ver, eu... Mándame algo máis, mira... Mándoche enerxía, vamos... Dime. Vamos, claro, como arco da vella, pero claro... Sí, que... sí, xo noto, Iker, non fai falta que te excuses. Este señor... Mi madriña do Carmen. Ten... Claro. Claro, porque é que... Porque este señor é calvo. Efectivamente. Perdona que insista, este señor é un señor calvo sen gafas. E bueno, pues claro, como non ten pelo non ten canas. Pero igual ten algo polos lados que lle queda. Bueno, vámonos deixar así. Adivinhei ou non adivinhei? Podo dar a volta, Iker? Dá a volta, Concha, porque adivinhache. Bueno, moitas gracias. Como te chamas? Horacio, íbalo saber. Que maravilla, pídelle o teléfono, guapísimo. Logo pídelle o teléfono. Que maravilla, Iker, por favor, un aplauso. Gracias, Horacio, maravilla, pídelle o teléfono porque... Ai, que se me arrepía o corpo. Hombre, se me arrepía a mí, yo pensando que era un crollo. Ni me sacas un cañón. Hombre, a ver. Creo, bueno, maravilla. Bueno, ahora que todo o mundo xa viu que teño poderes, eu creo Sí. que xa, bueno, está todo o mundo convencido Que eres pitonisa. de toda a vida. Con Xa miña certificado nai... e sello. Sí, exactamente, mandáronmo de Madrid. Mandáronmo de alá, porque os certificados están en la central, están en la centralita. Eu quería agora chamar aquí outra presencia. Vamos baixar música a produción, Sí. porque Iker, hoxe temos aquí unha presenza maravillosa. Mira, non sei se che comentei, eu creo que che comentei antes que vai haber, bueno, xente importante e que iba a haber un momento moi especial, sí, porque vai haber unha homenaxe a unha muller do barco, polo tanto é unha mullerenaxe, digo eu. Bueno, claro, tes razón. Muller, mullerenaxe. Claro, moi ben conxugado, moi ben. Trátase dunha muller que é hostaleira, ela é Rosa Alonso, é a propietaria do local O Buraco. Bueno, seguramente todo o mundo a coñece bastante, pero para que a coñezamos en profundidade e para nós, que ainda que somos adiviñas non a coñecemos, temos un vídeo preparado, así que compañeiras, cando queirades, dentro vídeo. Moitas gracias. Onde me sinto máis en casa? E que eu na miña casa só vou a dormir. Hai que como, hai que ceo. Esta é a miña casa. O Buraco é a miña casa. Este local abriuse o 13 de agosto de 1988. Fai muchísimos anos foi unha carnicería e despois debeu pasar a ser xa era a droguería central e detrás o Buraco. A plaza non era peonil, pero había moita xente, había moito ambiente. Estaba o bar do López, estaba o Agarimo aberto, o bar de Lucas, Piragua, e pouco a pouco foron cambiando, se foron cerrando. Eres como a última resistencia, non quedan bares así. No. Unha taberna así tal como está esta, con tantos recordos dos nosos antepasados, a verdade é que é distinta, é diferente, é máis bonita, é máis agradable. E que hanse feito de todas, se cantao, se bailao, hanse contado historias, tertulias, que veña sola nunca te sintes sola, porque eu son unha leretas, entonces xa está, xa che fago compañía eu. Por eso non dá feito. Normal. É que ten que estar na cociña, é a camareira, é as relaciones públicas. Parte de atender o poldo, claro. Claro. Aquí o homenaje merece porque
É a última que queda desa generación xa, que non hai mal. Chegou a estar un tempo ela sola na plaza. Pero nos 90 a ruta dos viños por aí era bueno, increíble. A día de hoxe a cociña dela, a min, é un do mellor que hai por aí. Lo mismo te hace una salchicha riquísima que un chorizo casero, que un solomillo, que una empanadilla de grelos. Os chipirois, que son famosos desde os principios, os chipirois do Buraco. Eu teño un fillo que está en Londres. E cada vez que ven aquí non pode marchar sin comer as mollejas. Las mollejas, sí. Mi hijo cuando viene de Barcelona es lo primero que pide. Vamos a casa de la Rosa a comer un huevo. A comer las mollejas y patatas fritas y huevos. É un pincho quente. Un pincho quente e elaborado. A xente agradece moito. E o cuenco dos cacahuetes, que non falta. Pois a miña especialidade son os pinchos morunos. Gracias a unhos amigos que me traen unhas especies de Dubai, a Toño e a Carmiña, a miña especialidade son os morunos. O que máis me gusta a min a cociña, porque é unha herencia que me deixou miña madre, que cociñaba moi ben. A pesar de ter a cociña máis pequena do mundo, pero eu nesa cociña tan pequena, seime organizar tan ben, que fago, bueno, todo cuanto quero. Mi cocina es la cocina de Rosa, porque aquí solo entra Rosa, non entra ninguén máis. Rosa, nada máis, solo hai espacio para facer así e así, pero tampouco necesito naide máis, Conmigo mesma chégame. E bueno, isto é a barra e despois historias varias. Estas gafas eran de meu avó Ángel, do padre de miña madre. Este foi o último que me regalaron, Florinda se chamaba a señora, que dixo o fillo, cando eu falte, quero que a Rosa lle regales este detalle. E aquí o teño, con todo o cariño do mundo. Moitos recuerdos, hai moitos, pero foron o traendo tamén e foron nos deixando amigos e amigas, que algo tamén se marchou e nos deixou e tamén me deixou aí os recuerdos. Fíjate, nosotros cuando llegamos al barco, allí nos metimos, hace 24 años. Pues aquí me quedo, esto no se va a pasar de moda. Los viernes nos juntamos allí. Sí. Y lo que hacemos son fiestas, cuchipandas. Y la Rosa supervisa todo. Mis hijos ahora ya son mayores, pero que cuando eran adolescentes, que iban allí, y me lo dijeron ya de mayor. Iban a estudiar, a conocer la vida. Aquelas pandillas que tiña de rapazas de 15 anos que empezaron aquí, claro, aquí esas rapazas fixeron bodas gitanas, fixeron despedidas de solteiras. A ver, ahora veñen, pero como mamás. Empezamos a ir ali porque facía un cóctel que non sei de car e o caballo loco. Vi unos medrar, literalmente, porque levamos indo, pois, o que sei, dende os 15 anos. E imagino que Rosa sabe perfectamente todas as nosas vidas, os nosos secretos. Totalmente, unha confidente máis, case. Nos visto chorar, reír, rajar, cantar, saltar, porque tamén nos botaba moitas broncas, sobre todo cando saltábamos, que saltábamos nas mesas en a parte de arriba, diga que non saltedes, que caia porquería para baixo. Pois que sempre nos deixaba liala para todos os plans que facíamos. Quero dicir, que había que transformar o Buraco en Hawái para celebrar unha despedida solteira, a Rosa non tiña ningún tipo de problema. Que chegábamos ás 11:30 a cear, o 12, con cara de tristeza e fame, e primeiro nos botaba a bronca, pero despois sempre nos daba de cear. Sí, é que Rosa é como esas nais, que primeiro botache a bronca, pero despois poslle así cara de pena e sempre acaba cedendo. Como eu tiña cociña, cando se cansaban de beber, dicían, pois ahora vamos a comer. Entón, aunque foran as 3, as 4, as 5 da mañá, eu sempre estaba aquí para facer un bocata, para facer unhas bravas. Bueno, eu amañecín aquí, ao principio, cando estaba a discoteca aí de Barredo, amanecín aquí tocando cura a misa, ás 9 da mañá, pero moitos fins de semana, pero estou moi contenta, foi moi agradable traballar tantos anos neste burato, coñecer a tantas personas, querer tantas personas e tantas que me quixeron a min, do cual estarei eternamente agradecida e non me marcharía de aquí por nada. Márchome porque cumplo 65 anos e entonces, bueno, tamén se a vida me deixa quero vivir un pouquiño de outra maneira,
pero se non, para nada cambiaría isto, porque este burato fíxome sentir moi feliz, moi feliz. Sí. No queda nada, ¿y qué vamos a hacer? Hacemos el traspaso. Sí, sí. Se queda clientela cubana. La forma parte, como decía antes, igual que o buraco, pois das nosas vidas, obviamente. De lo más grande que puede existir, amigo de sus amigos. Prima, hermana, no sé. Como una más de la familia. Es una más de la familia para nosotros. Pues que queremos moito, que debamos a decir? Pues sí. Te queremos, Te queremos, Rosa. Te queremos, Rosa. Te deseamos todo lo mejor, los amigos, la familia, todos para ti. Que non cambies. Buenas noches a ustedes. Maravilloso vídeo. Nos quedamos, verdad, fans das camisetas de Cuchipanda. Por favor, que maravilla. Un aplauso para Cuchipanda. Maravilla, o sea, que tenrura, que maravilla. Pois agora pedimos que suban ao escenario a concelleira de Cultura, Margarida Pizcueta, e o noso querido alcalde, Aurentino Alonso. Un forte aplauso. Que necesitades de min? Un micrófono? Que suba Rosa, agora sí. Rosa Alonso. Bueno, bons días a todos e a todas. Despois de o que acabo de ver, que non mo esperaba, por suposto, e me he quedado un pouco conmocionada, tedes que me perdoar. A ver, en principio, como dicían meus pais, deben nacidos ser agradecidos. Entonces, o primeiro agradecemento é ao señor alcalde desta nosa vila e á señora concelleira de Cultura. Ao meu querido amigo José María, o noso José do cine, non o podo olvidar, porque sempre ha estado nos millores momentos, nos menos millores tamén, ao meu lado, como bon amigo que é.
Quero agradecer esta mención de honra, que se acorden de min neste momento é moi importante para min. Despois de tantos anos de traballo, é moito de agradecer que se acorden. Tamén lle teño que agradecer a este pobo que me acolleu no ano 1984, cando viñen a vivir para aquí, no que fun tan feliz e sigo sendo. E a todos os meus veciños da Praza Maior por terme tanto cariño. No ano 1987, mércase unha pequena casa na Praza Maior do pobo e vendo que tiña un baixo, pensouse en por algo de hostería. Nese baixo, e así naceu a taberna O Buraco. Os seguintes anos foron uns anos moi duros, de traballo e máis traballo, para sair adiante. Quero agradecer a aquelas persoas que naquel momento confiaron os amigos do Buraco, porque no Buraco non houbo clientes, senón amigos. Amigos que no tempo deixaron, que uns nos deixaron no tempo e outros seguen a visitar o local a día de hoxe, o cal é moi gratificante. A través do Buraco pasaron xeracións de xóvenes que comenzaron a vir con 15 anos e agora xa veñen cos seus fillos. Eses rapaces xa veñen sós, a mitad deles, a comer os morunos de rosa. Eso para min non ten prezo. Agradecer tamén a esta familia que teño aquí de diante, que me fixeron unha encerrona que eu non esperaba e hanme posto un pouco nerviosa cando eu viña tan tranquila. O meu compañeiro de vida que me apoia e me anima todos os días. Grazas. Aos compañeiros da Cuchipanda, que nos coñecimos na mesa redonda do Buraco os venres pola tarde. Darlle as gracias a todos porque me queredes e me apreciáis. Non podo deixar de darlle as gracias a dúas persoas que un día me abriron as portas da súa casa e nela me fixeron sentir como se fora a miña. Eles son Elvira, que xa non está, que nos deixou, e Tito Amarra. Moitas grazas por ser tan boa xente e tan boas persoas. Quero vos moito. Grazas a toda a xente que de fora do noso pobo, que grazas a Pizarra poderon coñecer e visitar a taberna, e a día de hoxe siguen a vir a visitala. Un entrañable recordo a todos os amigos e amigas que un día estuveron entre nós e hoxe han deixado de estar. A todos eles os guardo no corazón. Moitas grazas por acompañarme e haberme escoitado no día de hoxe, que é moi especial para min. Oxalá teñades un feliz día, comades o botelo, vos encante, e o pasedes xenial. Gracias, gracias, gracias. Moitísimas grazas, moitos parabéns. Comentar que o cadro que recibiu Rosa como agasallo, como prenda, pois está feito pola súa autora Lola do Porto, unha artista plástica valdeorresa. Que, bueno, que xa notades que fixo tamén o cartel da nosa festa, esta muller de ollos azuis maravillosos enchendo o botelo. Fantástico regalo, moitas grazas. E a continuación, eu necesito que Marcos, por favor, me traias aquí outro micrófono, que me mova los marcos, porque vamos a ter un artista moi especial por primeira vez en 24 anos. Que tal? Un aplauso para Marcos, que está sufrindo en directo. Moitísimas gracias. Pois moitísimos anos de celebración de festa, pero aquí faltaba unha personaxe que eu decía, pero por que non virá? Conseguimos contactar a esta persoa, así que con todas vos e todos vos, por primeira vez no barco, o Rei do Botelo! Concha! Bueno, moitas gracias. Non te podo... A ver, non te podemos abrazar moito, pero bueno. Todo este barullo, que maravillo, Rei do Botelo, Rei! É
estou emocionado. Estás emocionado. Sí. Digo eu, por primeira vez, que cousa máis rara, non, que non fora convidado antes. É unha cousa curiosa. É unha cousa, dígocho de verdade, porque eu son vegetariano. O sea, a ver... E tamén che dixo outra cousa, que eu son che da rúa, o sea, que non son do barco, entón... Bueno, mira, no todo o mundo ten os seus problemas, quero dicir, o sea, pero eu teño aquí, o sea, claro, entón por que lle chaman o rei? O sea, usted dixo que era da rúa. Que forte, non? Non, de Monforte non, da rúa. Sí, da rúa, bueno, daqui ao lado. Daqui ao lado, claro, entón digo eu... O rei, por que o rei republicano, da por riba? Claro, é que é un republicano, porque... Tamén como é a xente, que a xente ten ganas, mira, perdona que cho diga, ten ganas de joder. Non, a xente... Bueno, hai xente que vive mal así no corpo. Hai xente mala. Sí, non está aquí hoxe, pero hai xente mala. Na rúa, digo, porque usted da rúa, supongo. Bueno, la rúa... Bueno, non sei. A ver... Bueno, a ver... Non digo que non están aquí hoxe. Xente da rúa que está ali, que é mala. Bueno, vamos a facer un censo de xente mala ahora, pero xente que pode mellorar, pero a ver, pero vostede non ten nada que ver nesto do rei, o sea, chaman o rei, é o rei da festa vostede. No, a ver, no, porque a ver, como che dixo, eu isto non contaba, entre os 39 anos. É que eu teño moita, como che dixo, eu son moi envidioso. Envexa, sí, sufre de envexa. Sufro de envexa, entón, porque claro, a ver, eu dixoche unha cousa, eu estou a veces na casa, estou mirando pola ventana, estou ali no Alféizar, está a xente pensando, a xente que me mira con mirada así ao infinito pensará que son un filósofo, que penso moito, que teño un pensamento crítico extraordinario, pero non, o que estou mirando para o veciño, porque outro día chegou o veciño con un congelador novo a casa e dixen, ai, ese arcón sería botelo. E despois tocoulle na primitiva, comprou un coche. E dixen, ai, ese coche sería botelo. Caramba. E a primitiva era botela tamén. Entón, bueno, penso que me vendía ben cun chimpín. O chimpín sería botelo tamén. Entón, claro, o alcume eu penso que me vende aí. Sí, no, está claro. Sí, no? No, creo que... A ver, non hai que ser moi pitonisa ni moi psicóloga para saber eso. Vende aí tranquilamente. Oye, pois eu esperaba, verdad que esperaba outro tipo de historia ou de non pasa nada, porque isto se remonta, esta gala sigue adiante, porque vostede hoxe está aquí, que duda cabe. Entón, que lle está parecendo a gala? Bueno, a min está encantado, pareceme maravillosa, estupenda. Este mullerenaxe que fixechedes aquí, a Rosa, do buraco, pareceme maravilloso. De feito, fixenlle unha canción. Que me dis? Fixenlle unha canción, pero fixenlle eu, Queren escoitar? Por suposto, claro, sí, me quedé con a boca abierta. É de primicia. É deprimente? Non, de primicia, quero dicir. Que hai neste buratiño un campereliño, que hai neste buratón un camperelón, que hai nesta artesa unha bella tesa, en este fallado un gato esfolado, en este corredor os brazos ao redor, chimpín. Pero sábela. Pero como sabes? Claro que sei, porque esa canción non é súa, é unha canción popular, sabe todo o mundo. Xa che dixen que era envexoso. Carai, hasta este punto. Che dixen que tiña envexa. Pero vostede ten un problema serio. Bueno, é un problema que vostede vai arranxar fora de aquí, pero... Seguramente, teño que miralo. Unha dúbida, o rei do botelo, como se chama vostede? Eu chamome Paco, pero a mí injusta que me chamen pa comer. Ai, pero ese, yo penso non... Son gracioso, verdad? No, pero é un chiste porque sabe todo o mundo, xa non lle fomenten o problema, porque non tipo encantador, Claro, tipo encantador, a verdad que a mí me caes ben, o sea, non quixera que melloraras desa cuestión. Que me cómeme por dentro, os ciúmes cómeme. Tamén che dixo, é unha cousa boa é dicilo, é recoñecelo. Eso sí, porque a partir de aí... Oye, pois igual por ano, pois está vostede moi mellorado e realmente o rei do botelo, oye, un botelo de tofu, tranquilamente. Oye, falamos con Rosa rapidamente, nos botan a man. Bueno, pois agora, a verdade é que é un momento delicado, porque igual non está ben, se vostede sufre deso, que no que ven agora, porque agora ven un momento e un posto que vostede non ten, que é o posto do pregoeiro. Ai, o posto do pregoeiro, que vos sería telo. Sería botelo ese posto. Ai, sería botelo. Pero mire, para que non lle quede mal sabor de boca, eu teñolle aquí un regalo, que xa yo tiña, pero vai no levar, o sea, non ten que envexar nada, porque lle teño un botelo, que o fixen esta mañá.
Bueno, gracias, Concha. Eu agradezo cho de corazón. Aparte está fresco, que ainda non está nin afumado nin nada. Nada, está sin curar, como seu da envexa, está sin curar. Este é un botelo que vos diredes, un botelo fresco, normal, mira, ainda rezumba, mira, cheira. Sí, confirmo. Fáltame. É un botelo máxico, porque eu xa sabes, son pitonisa, adivinha, e por exemplo, neste botelo, mira o que vexo por aquí. Vexo, ten cousas dentro. Ten, mira, a copia da chave do coche, que non encontraba, está dentro do botelo. Que me dis? Está dentro do botelo. Mira que onde me a buscala. Mira, vamos a abrir, que eu non podo, vamos a abrir isto. Veña, por favor. favor. Porque a xente sigue sin creerme a ver este botelo, que maravilla, que textura. Me pode aguantar aí? Claro, Aguántame a tripa. Aguantoche na tripa. Bueno. As chaves do coche! As chaves do coche! No botelo. Vou quedar eu con elas, de momento. Bueno. Mira, que ten vostede por aquí? Pois mira, tengo un WhatsApp sin contestar. Que me dis? Aquí está. Paco, a que hora chegas? Un WhatsApp sin contestar, Paco? Bueno, a ver, claro, despois a mí a xente bótame en cara cousas, claro. Non estou no que estou no outro. Está noutra cousa. Estou no mismo veciño, claro. E, mira, ten vostede aquí... Ai, Paco, por favor, unha cita do Sergas. Dentro do botelo. Mira, ten nefroloxía 12 de xuño de 2026. Eu sabía. As 11 da mañán. Ten que ir vostede ali a Orens. Bueno, pois teño que ir... Orens, como decía a miña abuela, porque eu son de Orens. Ai, é de Orens. Eu son de Orens. Xa se nota porque ti ter moita chispa. Teño moita chispa. máis hai de ter. Leve vostede o botelo, moitísimas grazas. Un aplauso pro rei do botelo. Bueno, gracias. Por favor. Ai, Dios mío, que momento. Bueno, vou necesitar a Marcos que me axude tamén a retirar outra vez. Marcos, tes que entrar en escena porque eu con todo non podo. Agora chega o momento de recibir o noso pregoeiro que, como lles decía, bueno, todo o mundo ten virtudes e defectos, pois este señor pois tamén ten o seu defecto. Este señor pregoeiro é coruñés. E bueno, tamén o vai levando igual que Paco, vai mellorando o seu, pois el tamén, vai estar con nós hoxe aquí Luís Padín, que ele é técnico en viticultura e tamén en enoloxía. Docente e sumiller, mira que sorte andar probando aí os viños, pasa que non os traja, si é sorte, si é desgracia. Ten tras de sí unha longa traxectoria na difusión e promoción dos viños galegos e especialmente nos de denominación de orixe Valdeorresa. Con todas vos e todos vos, Luís Padín, un forte aplauso. Bueno, moitas grazas a todos. Primeiro empezo recoñecendo que son coruño, vale? Por lo tanto, teño dous problemas. Ser coruño, son castelán falante, me teño que andar traducindo, por lo tanto, ainda máis atranco todavía, vale? Non, podo falar en coruño? Va, neno, guá! Vimos a intentalo en galego. Cando empezaba a plantexarme facer o pregón e comenzaba con ser de agradecidos e ser ben nacidos, de ser nacidos se pode poñer dos lados, non? Xa o comentou antes, por lo tanto esa parte quero empezar por ela, non? Cando me chamou Margarida para hacer unha proposta, díxenlle sí ao momento. Por qué? Porque eu teño un vínculo importante co barco de Valdeorras, o que teño por enriba de todo moita débeda co barco de Valdeorras, ca comarca, coas Asientes, e a partir de agora ca festa do botelo, non? Entón, despois pasaron unhas horas, eu lle dixen unha frase que lle dixen que cando podía decilo para chulearme, que son moi coruño tamén o de chulearnos, non? Entón me dixo que tiña que esperar que pasara lóxicamente por un proceso, non? E a medida que iba pasando o tempo, pois íbame encollendo hasta que me pudo o medo, non? Eu estou acostumbrado a falar en público, é dicir, evidentemente a un público que lle veo a cara, é dicir, non son un artista como son todos eles e non son quen de
levar esa línea. Me tiña que haber metido un par de viños e non me deu tempo, entón ainda estou, non é coña. Se tuverades todos unha copa da man, pois eu estaría máis tranquilo que Dios, porque me sento moi seguro. Pero, por lo tanto, entón, cando empecé con todo isto, dixen, hostia, xa o teño, vou non facer, vou falar de viño, gastronomía, que é onde me podo sentir un poquinho máis seguro. Falei con meu fillo, que aparte o que me asesora, o que leva tal, e lle dixen, joder, como fago, Alejandro, como fago? Me dice, contalle as túas caralladas. Vale, as caralladas de vello. E ao final empecé a coller medo, e ao final me vou tratar de sentir o máis cómodo posible falando desto. Primeiro, repito, reitero o meu agradecemento. Evidentemente, ao alcalde, a teniente de alcalde, a toda a corporación municipal, a toda a ciudadanía, a toda a comarca e a todos aqueles que me botaron unha man para coñecer ben esta terra. Entón, pido perdón, non vai a ser un discurso acorde á festa, sino que vai a ser un pouco porque Margarida, non sei se vichedes a roda de prensa cando presentou, non? E dixo algo así, as palabras non son exactas, pero dixo algo así de como que xa está nos últimos días de súa vida e demos de... Non estou mentindo, non sei se... Ela non quería decir eso, daba para diante, daba para atrás, e non sabía como... O dixo ben, pero a min sonoume a canto de cisne, sabes? Entón dixe, pois mira, vou aproveitar e vou a falar do meu contacto ca comarca de Valdeorras. Porque moitas veces entendemos as cousas mellor dos de fora que dos de dentro. É dicir, é difícil ser profeta na súa terra, moi complicado. Eu, afortunadamente, como levo 32 anos de oficio no mundo do viño, pois xa non podo chegar a máis. É dicir, o colafón meu tiña razón Margarida, aquí remato. Aquí remato, non porque pense morrer, non van por aí os tiros, pero xa que máis podo facer, é dicir, xa non teño todos os premios, he percorrido e vou seguir percorrendo máis de 40 países vitícolas do mundo, teño 2 espacios de radio, é dicir, non podo facer, non podo conseguir. Fixéronme unha homenaxe anterior a isto, para mí é unha homenaxe, fixéronme en Madrid, e a primeira homenaxe que me fixo no mundo do viño fixéronme en Portugal. Vedes como non é doado ser profeta na propia terra, é complicadísimo. Pero vos o fixedes de maravilla, é dicir, o exemplo foi tanto co homenaxe, a persoa que o quere, que realmente o necesita, que o necesita porque necesitamos sentirnos queridos ca nosa xente, é fundamental. Si non parece que estamos perdendo tempo. A mí se veía perfectamente que era unha muller que disfruta do seu traballo. Eu fui un hosteleiro. De feito, eu vin aquí... Bueno, vou contar todo isto para que non pensedes que só son unha cara bonita e un corpo para o deseo, de acordo? Dicir, hai detrás unha persoa que sinte, padece e disfruta. Non, porque a veces isto leva a erro, moitas veces. Non é coña, non sei como sentides vos, pero me sinto así. Pero vou a retomar hai 32 anos que, eu me coñezo Valdeorras algo máis, non? Pero hai 32 anos empecé a traballar no mundo do viño. E as primeiras adegas que visitei eu en Galicia, as primeiras adegas onde puxen eu os pés, foron aquí en Valdeorras. Como bon coruño, evidentemente xa iba aos chiringuitos que se montan en Betanzos, ali non lle chamamos, como lle chaman as Rías Baixas, ali abre, colgamos o loureiro e pechámoslo, non? Que, por certo, a raíz dese tiven tamén que conocer. Daquelas non existía almas, pero sí existía alcasense, non? É dicir, os problemas todos que arrastro agora do estómago o ten a culpa o viño de Betanzos. Por certo, son pregoeiro de Betanzos, cuidado, que non vaya tampouco pensar. Pero, quero dicir, aqueles viños, retomemos e volvamos todos un poquinho. Pois a primeira vez que vin aquí, porque eu, cando montei a vinoteca, a primeira vinoteca de Coruña, hai 32 anos, fago de memoria, igual que son 31, o viño que máis vendíamos nos ali era Godello. E Godello do barco. Evidentemente non había máis Godello que do barco. E tampouco había tanto Godello no barco. Non había tanto Godello no barco. Entón vin porque quería, daquelas levábase moito que nas viñotecas tuviéramos os viños da casa, por decirlo de alguna maneira, non? Pero eu buscaba, dentro dunha viñoteca, buscaba a excelencia, que é o que creo que hai que buscar sempre en esta vida. Se non buscamos a excelencia, estamos equivocados. Teño un bo amigo de Madrid
referíndose ao que facemos nós, o meu fillo, a empresa, que é unha empresa moi catima, moi pequena, din que somos uns artesáns, non? É dicir, na vida creo que hai que ser un artesán, non? Eu son feliz, eu non xogo a quiniela, ni a lotería, ni a nada deso, porque creo que non o preciso, porque son feliz co que teño. Certo é tamén que a miña muller di que estou incapacitado para gañar cartos. Non lle falta razón, pero son feliz. Entón, é dicir, a felicidade chegase primeiro deseando ben a todo o mundo, na medida do posible, se algún fillo de puta que coñezo que non lle deseo o mellor, depois falaremos desto, e depois tratando constantemente de facer cada día ser un poquinho mellor persoa e facer un poquinho mellor o seu traballo. Eu me sinto moi orgulloso de todo o que viña facendo. Entón, aquela visita que fixe a aquelas bodegas, 6 bodegas, dúas delas cooperativas, vou decir os nomes. As dúas cooperativas, obvio, a Tapada, Joaquín Rebolledo, levo 4, me faltan 2. Medorras e os 5 irmáns. 3 desas xa non existen. Estamos de acordo? E 2 delas non me deixaron entrar. Ahora cada un que empece, os que teñan máis idade, os que me coñezan, os que sepan un poquinho máis deste do mundo do viño, seguramente estén na cabeciña dándolle unha volta a ver onde non o deixaron entrar. Non me deixaron entrar non por ser eu, que o entendo, senón porque daquelas vai vir esta aquí a ver que facemos o que vai. Isto ven a colación de que estamos en un momento en que o viño necesita de outras ferramentas, non solamente destas que temos, non? Entón, ese foi o inicio, cando empecéime a chegar eu aquí, e coñecen moitos dos adegueiros, algúns aos tiven a oportunidade de saludalo, pero botar os contas, de pensar un pouco isto que como cambiouche o conto, non? É dicir, daquelas a variedade de Godello, en todas partes, está escrito, non o estou inventando. A Godello tiña a sona de que era oxidativa. Ninguén quería traballar ca Godello porque decía que era oxidativa. Era un mantra que colocábanse uns a outros e iba a ser repetindo sistemáticamente. Naciu en Madrid, porque seguramente aquí alguén lle dixo non, é que a Godello é tal, isto moito mellor o Palomino, moito mellor en algúns casos a Moza Fresca, que a mí me gusta, pero que vai ter tamén un oco. Pero despois eu en aquel momento xa me din conta de que o pouco Godello que había tiña a capacidade de que non ten prácticamente moi poucas uvas. A Godello, unha vez que a vas coñecendo, ten, aparte de ser unha maravillosa uva, podíamos falar moitísimo das ventaxas que ten, é dicir, é unha uva que é capaz de transmitir de onde está plantada. Eso é a hostia, O sea, facendo ben, sin facer trampas, e non facendo moitísima intervención, pódese saber se está plantado en un suelo granítico, pódese saber se está en un suelo pizarroso, pódese saber se está máis cerca dos 600 ou máis cerca dos 300 metros. Eso pensade que é a hostia. Está falando de vos. Moitas veces as adegas gustalle falar do enólogo, gustalle falar deles mesmos, o importante é a vide. É capaz de falar de nós, de vos e de min. Eu non son de Valdeorras, pero síntome. Por qué? Porque disfruto de Valdeorras. Disfruto de ese traballo enorme que está facendo. E temos algo que en estos momentos anela e desexa medio mundo. Algo de eso. Outro día, nun periódico, unha rapaza, pódese dicir que unha rapaza non o fixo ben? Sí, non me levades preso. Vale, cojonudo. Cuidado que me veño arriba, Pois unha rapaza escribía a decir de que estaba harta da godellitis. Por el amor de Dios. Hai 30 anos, na miña casa era o viño por excelencia. Por qué? Era moi sincero. Entraba xente por a porta. Daquelas a uva de moda que marcaba tendencia, o postmodernismo, que facía que siguen facendo as vinotecas e todo o mundo, falaban todas de Caíño. Caíño en Galicia é un caixón desastre. Calquer cousa que é tinta non sabes que é Caíño. Porque hai un montón de caíños, un erro enorme. Eu, sin embargo, entraba alguén pola porta e decía, un godello. Sobraba decir Valdeorras porque non había máis posibilidades que fora daqui de Valdeorras. Para que si un buscaba un godello de calidade. Entón, polo tanto, aí estaba ese primer inicio que teño eu con esa variedade. Volvendo á variedade,
todos hemos escoitado lo de Horacio, faltaría máis. Empecé a dar clases a alumnos de hostelería, a faceros a idea, rapaces de en torno aos 20 anos, de 18 a 20 anos, 22 rapaces, e os traxen un autobús a que coñeceran Valdeorras. A imaxe, con todos os medos, eles daros conta que, a ver, os rapaces son como a cepa, exactamente igual, só pensan en reproducirse, vai, se tiran o calcetín. Non está pensando se vas a facer viño ou se vas a facer un home ou unha muller de provecho, non, están pensando en reproducirse. Eu viña cos rapaces, cos 22 rapaces, eu viña sentado detrás, que a cabeza echa un bombo, escoitando as súas... Daquelas non decían bro, pero bueno, daba igual, sonábame igual que bro. E cando chego aquí, e dixen, joder, a ver como consigo ahora que estos energúmenos. Hoi algún deles, unha rapaza delas, é a responsable do bar de viños de un dos equipos de Inglaterra máis potentes. É a sumiller das sumilleres máis rentables. E outro deles é o sumiller responsable dun dos mellores restaurantes, caderas de restaurantes de Cataluña, non? Pero daquelas eran unos energúmenos. Ahora, ao final, non. E cando cheguei, íbamos pola viña, andando pola viña, e para eles era a súa primeira viña, íbamos andando pola viña, e Horacio, coñecedes prácticamente, supoño que todos, menudiño, enxuto, pequeno, como un bimbo, difícil de doblar, pero con ese tono de voz tan pequeniño, que apenas era un susurro. E os 20 rapaces detrás, calados, a sensación de flautista da Amelín. Eu teño unha imaxen de atrás, vendo aquelo, e dixen, o que non consigue este home, non consigue Valdeorras, non o consigue ninguén. Domesticou aquelas bestas. Por lo tanto, o meu agradecemento ao nombre do viño tamén a comarca de Valdeorras. Como aquelo funcionou ben, me vin arriba, e automáticamente empecé a traer grupos de xente en autobús. A ver, isto que agora fai a Xunta e que leva moreas de vellos dun lado para outro, pois empecé a non facerlo, o facía con xente de distintas edades, os coruños e os de Oleiros. Por certo, os de Oleiros son moi interesantes, que o concello con maior renta per cápita de toda Galicia e unha das máis altas de España, que todos os anos, ou prácticamente dos anos, este ano repetirnos, os veño a traer aquí. Pois viñamos con autobús, ainda estaba daquelas, as primeiras veces estaba o anterior alcalde, recordo que eu, hai anos, chegaba co autobús, non se facía aí a feira, facíase aquí ao lado, chegábamos co autobús e viña un coche da Policía Municipal a escoltarnos para parar xusto diante da feira, e viña o alcalde a saludarme. Para min foi a hostia. E para os que viñan comigo, dixeron, hostia, pois igual Paudín ten algo de mando en plaza. Bueno, pois a raíz deso empezou o enoturismo, non decido de coña, porque depois empezamos a decir, non había isto que hoxe é normal, isto que pasa, que se fai, que temos aquí o responsable das portas abertas, das adegas, eso que é común, eso que funciona, eso que parte do futuro, por non decir o presente. O enoturismo é o 20 tantos % en momentos de crisis que vamos a falar ahora en breve del. Xa levo 2 avisos que vou falar da crisis. Pois ali tamén xurde ese vínculo potente, poderoso, é magnífico, porque é un altavoz da hostia. A mellor botella de vino que se vendida, a mellor con diferencia non é a que recomenda o sumiller ou o periodista prestixioso, é mentira. A mellor botella do mundo vendida sempre aquel que a compra na bodega, a compra dentro da bodega, visitando a bodega e despois a leva a unha mesa. Ese é o mellor vendedor de viños que podamos ter, con moitísima diferencia. Por lo tanto, ese a nivel mundial, insisto, falando a nivel mundial. Hai 2 anos, como digo, estiven en máis de 40 países vitícolas do mundo. Vitícolas, de produción de viño. Un dos destinos que iría por antonomasia, que tiña na cabeza ben metido, era Nova Zelanda e Australia. Os citos dous xuntos, porque xa que vas para ali, vas a un e vas a outro, é dicir, non porque son distintos, pero teñen algo en común.
e se estaba a producir unha milagre con Nueva Zelanda. A milagre, tal milagre foi que de repente, hai apenas un ano, o presidente actual de aquel momento de AOIV, que é o organismo que engloba todo o mundo do viño a nivel mundial, pois era neozelandés, non? E por que era neozelandés? E por que había conseguido Nueva Zelanda que os seus viños tuveran unha rentabilidade máis altas que o resto do mundo e subindo? Porque todos conocemos o prestixio de Francia, todos conocíamos Estados Unidos, pero Nueva Zelanda de repente conseguiu que non había conseguido ninguén. E queríamos saber por que había conseguido aquilo. Aparte de aprender moitísimo de enoturismo, hai unha anécdota que os podo contar dali de Nueva Zelanda. Primeiro, o que máis nos impactou foi que estábamos en unha das bodegas máis pequeniñas de un home que traballa en biodinámico, pero limpo, insisto, pero limpo, se pode ser biodinámico. Teño un amigo que lle gustan moito as mulleres hippies e acompaña maiores, machismo, ora ben machismo seguro, e acompaña maiores, pero as limpas. O mismo podía ser un home con unha muller, me dá o mesmo. Entón, ese proceso de biodinámica limpo, facendo ben, é unha auténtica maravilla. Era un home dunha pequena produción, moi pequeniña. E ao día seguinte íbamos a unha das bodegas máis grandes e prestixiosas de Nova Zelanda, máis coñecida, máis internacional, hasta tal punto que ten unha viña detrás de ese palacio que ten ali, onde ten a bodega, restaurantes para bodas e banquetes. A viña que ten na parte de atrás é atrezo para facerse a boda, para facer as fotografías da boda. O sea, a viña está plantada, produce uva, pero non se utiliza para poder facer viño porque ten uns rendimientos moi altos e ese non é o uso que se lle dá. Por lo tanto, e cando estábamos en a bodega dese pequeniño produtor, e lle dixemos que íbamos a ir ao día seguinte a unha fábrica de viño, dixo, magnífica, excelente, o fan moi ben e son unha boa imaxe. Eso aquí non pasa, Eso é unha maldade mía, pero é certo. O ano pasado estivemos hai 2 anos. Bueno, vou todos os anos a Rioxa, que teño moito vínculo. Por certo, falando de Rioxa, sabedes que o actual director xerente da Rioxa é daqui? Pablo Franco. A persoa máis poderosa do mundo do viño de España é daqui. E traballou aquí no Consello Regulador, e formouse aquí no Consello Regulador. É un tipo que coñece ben isto. Eles teñen ali unha uva branca, aí van moitos anos plantando branco, teñen unha uva branca que se chama Maturana Branca, que é a irmán da Godello. O seu pai e a súa nai son os mesmos. A súa nai é a Castellana Branca e o seu pai o Sabiñín, o Travine. É a uva pola que está apostando a Rioxa, pero a uva é daqui. Cando estivemos ali en Nova Zelanda, en Australia, nos, non porque seamos cotillas, que tamén, sempre se nos vai a mirada para todos os lados, non? Entón veíamos caixas de godellos de Valdeorras en prácticamente todas as adegas. Acojonante. O sea, unha sensación desta que dices tú, boa, pero que fuerte isto, non? E automáticamente surdía a pregunta, non? Isto a que é debido? É dicir, é debido a que están todos apostando clarísimamente. O mundo se está rendindo aos pés de Godello, non? E como pode alguén de nós, decir que está harto de godellitis? Para algo bon que temos, carallo, e nós mesmos botamos de pedras en riba. A xente o que ten que saber que a Godello é nosa. Seino que hai nas en moitos sitios, son conscientes. De feito, un tirón de orellas para algún da xunta. Ninguén ten que levantar a man, vale? Sí. A documentación que temos da Godello hai que sacarla a través da información que pasaron os de Portugal, os estudios de Portugal. Sempre chegamos tarde a todas partes, así como de Alvariño, non? Que aí sí que lle botamos tempo, o que fixera falta, a Godello non lle botamos o tempo. E toda a información que hai, de feito, é a Gobeio portuguesa, é a que podese buscar a boa información, onde se sabe quen é o pai, quen é a nai e demais. Pero hai máis cousas. Onde temos un maior número de clones é aquí. Onde temos cepas bellas, hai non moitos, estiven en zonas onde incluso, que é curioso, tedes cepas, non viñas, sino cepas
con algunhas cepas de godello de máis de 200, casi, incluso seguramente, de máis de 300 anos, plantados donde nunca me imaginei, mirando cara ao norte. Dicir, aquí hubo xa moito godello donde se buscaba outras, as posibilidades enormes que ten esa castre. Que bosa! Unha das cousas que fixen tamén, que me sinto moi extremadamente orgulloso, e que xa o vin que o copiaron e o dixeron máis de alguna vez, o de Gran Cri da godello. Si todos queren facer o sistema piramidal, os godellos de aquí son imbatibles, que diría o presidente do goberno. Como seu chuletón, é dicir, os godellos de Valdeorras son imbatibles. Hemos probado godellos en moitísimos sitios, pero os godellos de Valdeorras son imbatibles. Totalmente imbatibles, con a particularidade que ainda por encima transmiten eso. Seguindo avanzando un pouco con co que veño facendo, con que fixen, e que sigo facendo, cando traía toda aquela xente aquí, xa en 3 ocasións, a última foi este ano, pero 2 veces antes, deslle dábamos de regalo de agasallo a cada un deles unha cepa de godello. E me gusta de vez en cando eso que me mandan a fotografía de como van aquel godello que vende aquí de Valdeorras para o mundo. É dicir, isto é o que temos que sentirnos orgullosos. Non ten que preocuparnos que Valdeorras, que Belbierzo teña godello, non ten que preocuparnos que Monterrey teña godello, que moitísimas bodegas dos Ribeiros se centren na godello, non ten que preocuparnos en absoluto, porque os godellos como os de Valdeorras só están en Valdeorras. O que hai que vender é territorio. E quen poder maior dibuixar o territorio é, en este caso, a variedade de godello. Pero moitas grazas. Cando me plantexaba isto, o escrito no escrito, hai dúas Somos Comarca, o SIL, fixéronme 2 entrevistas, me encantaron. Non tanto a entrevista, sino o que puxeron elas, porque o que dixen o puxeron tan bonito que podía haber sido discurso, tiña que haberlos grapado e complementar un con outro. Decir, de que quero falar agora? Quero falar da posta en valor de esa promoción e ese respeto que os ten, porque o tedes ganado, a prensa. Por aquí hai algún adegueiro que o sabe. Eu viña a catar aquí para a guía dende hai moitos anos. Empezamos ao principio con o antigo presidente, eu coñecín un que estaba antes de Antonio Raulí, non me acordo como se chamaba aquel presidente que tuvera de hoy, desde aquela, pois con outros moitos presidentes. A primeira vez que a mí me invitaron a catar profesionalmente un panel de cata foi aquí en Valdeorras. Depois, ahora xa non quero ir, ahora me invitan, non quero dir que non quero vir aquí, decir, me invitan aos concursos por medio mundo e xa rechazo porque non disfruto, eu disfrutaba catando. A xente do Consello Regulador sabe que aparte disfrutaba porque me medía a mí mismo, trataba de entender o que estaba facendo. Pero despois tamén o facía ao revés, ao mesmo tempo que eu viña aquí a catar, a aprender e a aprender da xente que sabe que son os daqui, non eu, pero eu tomaba boas notas e bons recortes e fixemos a guía de viños. Entón, para a guía de viños, eu sempre me gusta facelo pola xente que sabe, é dicir, non podes traer alguén de fora. Eu recordo escoitar, mirar que bestas son. Se hai algún de Madrid que tape os ollos, vale? Os oídos, perdón, os ollos tamén. Porque igual acabo con un gesto como el del Cuervo de Moreno. Lo estoy viendo gráficamente. Bueno, tildaban a la godello de amarga. Primeiro que a palabra non é amarga, sería amargosa. É unha característica propia da calidade. Ese final amargoso tan elegante que ten a godello, pero claro, quen pode valorar eso? Quen é daqui? Só quen sabe que eso está na variedade onde tes un clima como que tes aquí, senón eso non existe. Por lo tanto, non solamente está dicindo son godellos, senón te está dicindo algo máis, te está dicindo se foi un ano cálido ou un ano con choiva. Iso é acojonante, é capaz de eso. Entón, eso nunca é un defecto. Bueno, pois eles decían de que tiñan ese amargo e que era unha variedade que tiña ese amargo, decían en Madrid.
É como cando din, no, é que a mí os grelos teño que... Sabedes o que son os grelos? Solamente. E me din, no, é que hai que blanquealos. A ver, se non te gustan os grelos, non pidas grelos, hostia, pide repolo, joder. Pero non compliques, é que, joder, non podemos deixar... É que nos están a cambiar el gusto, coño. Os pimentos de Padrón. A base de que, no, é que mellor que non piquen, pican, non, pero non os quero. Pois, coño, non pidas pimentos de Padrón. É que hemos conseguido de que non macheen e ao final os pimentos de Padrón non pican. Non podemos deixar que a xente de fora diga o que queremos. E iso estades a conseguir. Que isto é o fantástico. Pero antes me vou a terminar como panel de catadores. Entón, eu viña aquí e decía, bueno, vou coller a un grupo de catadores, os técnicos do Consello Regulador, para catar para guía, vale? E viña, pois, unha vez ao ano ou dúas veces ao ano, e demais, e logo cataba con un grupo de compañeiros da guía, pero aparte deso despois facía o que chamaba a cata dos grandes ouros, non? Para guía. E viña aquí, entón, decía ao Consello Regulador que quería que estivera algún dos técnicos, normalmente todos viñan a botarme unha man, e aparte, pois eu escollía sempre un ou dous catadores. E daquela tiña dous de man. Un era José Luis Casas, que creo que sigue sendo hosteleiro aquí, non lo sei, que non fallaba. José Luis nunca fallaba, sempre chegaba tarde, o sea, era acojonante. O sea, sí, no, era hostia. Pero claro, eu se decía, pero todo o mundo tranquilo. Depois bota unha sonrisa e eu desábito. E digo, te quero, é o carallo. É dicir, é desta xente que ten ese don. E outro era un tal Aurentino, Tino, que a mí o primeiro que costoume acordarme de Aurentino, que carallo, me decía, chámame Tino, e joder, que non te coñezo, non sei se é un insulto pasar de Aurentino a Tino. Era un home que traballaba no Consello, bueno, non traballaba, cataba para o Consello Regulador. Cataba para o Consello Regulador e me acabo de enterar aí nada que sigue catando. E cataba para o Consello Regulador. Pero a mí me interesaba moito porque cataba de puta madre. Supoño que se irá facendo, facía moi ben, afinaba. A mí me interesa a xente que afina, sabes? A xente que aposta, quero dicir, porque a veces queremos ser máis críticos do que debíamos, non? Por lo tanto, me interesaba. Pero había unha historia chulísima con él, que era que remataba a cata, bueno, é un home que non é moi de facer moitos aladacas, non moi expresivo. Entón, rematábamos a cata, os viños, era darnos conta que eran viños que sabíamos probado e collía o mellor do mellor. O sea, todo o que había ali era a excelencia. Claro, lo invitaban, como os outros catadores os invitaban a pasar cata os depósitos. A veces un poquinho mellor, a veces un poquinho peor, é dicir, non era tal. E, sin embargo, para que a cata era a élite. E entón, unha das veces, o home sabía que xa non podía máis e dixo, coño, pero estos vinos non os probo eu aquí no Consello Regulador. É dicir, claro, non probaba porque cando lle tocaba catar, lle tocaba atacar de todo, e a mellor había un bon. E ali era unha tanda entera de 20 tantos, 30 tantos viños da gama alta de Valdeorras, todos para chuparse esos dedos. Por lo tanto, a xente, os que saben dos viños vosos, sodes vos, de acordo? Non fagades caso a eso de a isto lle sobra ou a isto lle falta. É dicir, que ten que falar. A mí cando me poñen os pelos de punta, cando vexo que ven algún periodista de fora e cando informa e parece que o que di é así, dicir, pero que me estás a contar? Que me estás a contar, non? Eu recordo aquelas catas onde parecía que a uva Godello era oxidativa, porque Albín já había dito que era oxidativa. É dicir, a xente aquí é que ten que falar o viño, ten que falar a xente aquí. Seguindo falando que estaba aí un momento falando dos medios, e xa vou rematando. Falando dos medios, había unha cousa que as añadas se notan moito, vale? Estamos en un sitio acojonante, porque cando estás nas zonas límites, as diferencias, a min eso gustame moito, non me gusta a metes unha garantía, non? É dicir, cando tes unha viña sempre estable, unha mano de obra máis ou menos co mesmo enólogo, máis ou menos, ao final consigues, pero as diferencias climáticas dun ano a outro están aí, notase, isto é para mí fundamental, é dicir, é imprescindible, notase os anos máis cálidos, de non, máis flor blanca e demais, todo isto aparece. Pero había uns viños que, aínda que fora un ano malo, un ano bon, os viños sempre estaban perfectos, prácticamente. Pero perfectos de excelencia. Eu non entendía onde estaba aquilo. Eran viños tintos, ademais. Eran viños tintos.
Pero eran viños moi baratos, porque un tamén se dice a levar cando ve o precio do viño, pois te pos máis firme, non? Ante un viño caro, pois, coño, pois igual estou eu mal ese día. Había unha tanda de viños tintos, con moito cor, con moita capa, eran anos tamén onde se estaba moi de moda ese tipo de viños que puntuábamos polas nubes. A mí me chiflaban e automáticamente chamaba a adegueiro e os precios eran baratísimos, tirados, non? Eran garnachas tintureiras, vale? Ao principio había moi pouquiñas, te podo falar de 4, logo foron 9, logo foron 13, logo foi tanto, non? Entón, cando probamos todo isto, e me dixen, pero se isto é unha maravilla, joder, se o que temos aquí é unha maravilla, porque Galicia non ten viñas bellas, ten cepas bellas, pero non ten viñas bellas. As viñas máis bellas de toda Galicia están aquí. As pouquiñas que quedan, é dicir, e logo cepas soltas, non? Entón, automáticamente, dixen, para, frena. E aí me poño en contacto cos rapaces do SIL. E digo, mira, o Consello Regulador, propoño facer isto. Imos facer unha cata de viñas bellas da comarca e traigo aos directores técnicos de Galicia, Bierzo, Rioxa e demais. Fixémola, fixeron os medios a súa cobertura e automáticamente aqueles vinos, e hai algún adegueiro por aí que o sabe, pasaron de valer 7 euros a 17 euros. Isto foi así. Por eso é bon saber onde nos movemos, como nos movemos, pero sempre por riba de todo poñendo valor. Claro, despois veo a parte mala, que aquelo empeza a funcionar e depois todo aquel que tiña garnacha tintureira xa empezaba a meterse. Aí a cagamos porque empezaches a usar garnachas tintoreiras de zonas de valle, donde o rendimiento era alto, nada. Aquella esencia, esas poucas que quedan por aí polos laterales, eso é unha maravilla. E pensamos con eso, eu teño unha teoría, creo que o Botelo podemos falar de 2000 anos de historia, máis ou menos. Seguramente eran os romanos, non? Por o tipo de embutido e demais. Os romanos estiveron aquí, non sei se hai 2000 ou hai 1900 anos, estiveron aquí. A garnacha leva menos, leva 100 e pico de anos. Pero eu estou seguro que hai 100 e pico de anos. A xente que estaba aquí vivindo dixo, a mencía está ben, pero aí faltalle algo para o Botelo. E aí nace esas garnachas cintureiras que tedes aquí, con ese Botelo, que eso é unha armonía de dioses. Eso sí que é unha armonía de dioses. Vou a ir rematando. Vivimos tempos malos do mundo do viño. Se vai poñer peor, moitísimo peor, creerme, moitísimo peor. Porque non son como a pitonisa, vale? Eu tamén leo. Presto moitísima atención, non? E hai tempo, e nós sempre hemos apostado por o blanco. De feito, comentaba antes desto, non? E levo anos dicindo, eu recordo, non vou dar o nome de adegueiro, que un ano gana na feira o seu branco, bueno, seguindo ca broma do outro, era na rúa, a feira que era na rúa. Entón gana no branco, e me di, vou arrancar todo o tinto e vou apostar por o branco, o teño clarísimo, Luís. Bueno, ano seguinte ganou en tinto e non ganou en branco, e dixo, mira, eu creo que o tinto... Joder, o viño hai que profesionalizalo, pero hai que profesionalizalo facendo ben. Teño medo de olvidarme, quixera antes de nada felicitar ao Consello Regulador polo anuncio publicitario que ten. Eso é acertadísimo. Esos viños de aquí non ten que aparecer un youtuber con cara aí haciendo gestitos e muecas e tatuajes hasta en el colodrillo, non. Ten que aparecer esas más desos homes traballando, falando da viña, entendendo ese linguaxe, non? Porque vamos a ter que vender menos viño, pero para poderlo poñer en valor ten que estar algo detrás, e o que ten que estar detrás é unha realidade que tedes, os demais non a teñen, os demais teñen que andar inventando que piso cos pés, ou inventando que ao final non hai un patrimonio escrito durante 2000 anos como tedes aquí con todas esas vallas. E isto está mal e se vai a poñer peor. Antes decía o rei do Botelo, decía que era vegano. El tirano del mundo
el tirano del mundo bebe Coca-Cola. Bebe Coca-Cola y toma hamburguesas. A ver si está ahí el problema. Hitler era vegano. Y otro vaya hijo de puta. Era vegano y abstemio. Es decir, a ver si está ahí el problema. No lo digo de coña, joder. Vosotros aquí de repente, coño, hostia, en una hora cubrides 1.300 o 1.400 plazas para comer botelo e beber. Ah, hostia, non darlle unha volta. O sea, os galos, cando os romanos tiñan ali a aldeiña gala, que estaban en contra do imperio daquel momento. Vos sodes a aldea dos galaicos, non dos galos, senón dos galaicos. O que imos facer dentro dun rato, que algúns xa me están dicindo vai acabando, o que imos facer dentro dun rato, esa comunión de ese bandullo coas carnes de todos os porcos que vemos por aí que veñen de fora que non damos abastecido, con todos os viños que temos na comarca, de eso é do que nos temos que sentir orgulloso. E que non os temblen as pernas. Hai que beber viño, hai que comer botelo. E ahora sí que xa vou a rematar. Pero quero decir unha cousa antes de rematar. Me dan un segundo. Me han quedado moitísimas cosas fora, pero non me acordo, vale? Pido perdón. Me des esa botella. La botella. E la última, é de ben nacidos comer botelo e non cocido. Moitísimas grazas, Luis. Vamos te pedir que agardes aí no teu lugar de pregoeiro. Nos estábamos alucinando aquí atrás porque Díjoche que sí, Digoche, non somos de Ribeiro, bueno, estábamos pasando un bochorno terrible porque non temos máis cultura. Te entendo. Eu que che digo. A min... Te entendo. O problema é que eu son persoeiro de honra do Ribeiro. Bueno, entón estamos a ben. Ali falarei ben do Ribeiro e aquí. Exactamente. Son un mercenario. Vos son uns actores e un vestido. Non somos de calquera cousa, verdad? Non somos de abrevadero, sinceramente, o que nos poñan. Pero decíamos, que saber, non é? Que saber, que coñecemento. Que maravilla, este saber... Este saber sería botelo. Sería botelo, este saber, e nós aí atrás, verdad? Sí, unha cousa... Mira, para que non marches coas mans baleiras, bueno, levas un botelo, levas un viño, nos queremos que suban aquí a continuación. Estamos todos preparados? Margarida Pizcueta e Aurentino Alonso, arriba, a facer a entrega dese agasallo. Hostia. Que querías un cartel. Sí. Sí que tes o primeiro cartel do botelo deste ano. Pois moitísimas grazas. A verdade... É que yo pedín un cartel, empecé así, vían que miraban entre eles e decir, joder, que ratas son, non me van a querer dar el puto cartel. Bueno, perdón. Joder, un millón de gracias a todos, de todo corazón. De verdade. Gracias. Sí, perdón. Un micro, sí, claro.
moitas gracias. Sabes que nos conocemos desde... Sí, hai moitos anos. Máis de 2 décadas. Sí, máis de 2 décadas. Unha enciclopedia andante sobre o tema do viño, e ademais eu non me cansei de decilo estes días cando me preguntaban un pouco por esta festa, a túa querencia por esta terra, así que agradecidos de que Valdeorras no teu corazón sempre vai por diante. Moitas gracias. Pouco máis que decir, sí que lle pediría aí ao presidente da Diputación, ao subdelegado do Goberno, o director xeral de Turismo da Xunta e o delegado da Xunta de Galicia, si fan o favor que suban pa aquí pa arriba, por suposto a Rosa tamén a homenaxeada, e facemos esa foto final. E para rematar xa pola miña parte, pois disfrutade deste día tan completo, porque non é só o botelo, non é só a hora a comida, logo é a troula de toda a tarde, así que eu creo que algún hasta as 12 da noite a Rosa non sei se terá que ir po buraco a facer algún pincho máis por rematar toda esta tarde. Pois nada, mentres nos colocamos para a foto, eu, quería dar as grazas a todos os que estades aquí, aos que nos acompañades aquí en riba do escenario, a todo o mundo que leva traballado tantos días e tantas horas para conseguir que todo isto fose realidade, que todo saíse perfecto como leva saído toda esta gala. Non quero marchar tamén sin dar as grazas a todo o persoal do Concello que fixo posible e que o seu traballo está detrás de todo isto, e non quero marchar, a mí me gustaría que xa que temos o rei do botelo se pusese para foto. E Luís dicía antes que a uva Godello que era amarga. Eu dixen, ostra, a ver se vou ser eu a raíña do Godello, e non o sabía. Pero como non quero ese tipo de títulos, eu creo que a raíña do Godello é Valdeorras, e polo tanto Valdeorras está aquí e está en todas partes. E xa para rematar, porque temos fame e queremos marchar, voulle pedir a Luís que se dé a volta, por favor, e que nos ensine ese coleteiro tan bonito feito con garnacha tintorera. E por último, que aquí hoxe houbo moitos toques de atención e moitos deberes. Luís puso e dixo que a garnacha tintorera que maridaba moi ben co botelo. Entón, eu deixou caer así algunha adega que faga garnacha tintorera e que queira o ano que ven, que é a 25 edición, aí o deixo, unha edición moi especial, que queira deixar de gañar para que nos poidamos degustar esa maridaxe tan perfecta, benvido sexa, e canto antes que se poña en contacto con nós. Moitísimas grazas. Aí está, agora aproveitamos que está todo o mundo, vamos proxectar a letra atrás, así que acomodadevos no escenario, podedes ir para os dos lados, porque o rei do botelo pois ven tamén a... Ides a acompañarnos no retrouso, vale? Cando este todo o mundo listo... de decembro o frío aprieta, o sol xa non entra en calquer regueiro. Polo mes de decembro todo o noso val de neve está cuberto. Polo mes de decembro matamos no cocho, se o noso santiño guardou o cortello. Polo mes de decembro comemos filloas de sangue do reco. Todo o mundo. Polo mes de xaneiro comemos
comemos los grelos, e vai o botelo. Comemos los grelos, e vai o botelo. Todo mes de xaneiro, salgamos no porco, secamos lo resto. Comemos los grelos, e vai o botelo. Comemos los grelos, e vai o botelo. Polo mes de xaneiro, cachuchas e patas, a San Antoniño vimos ofrecendo. Polo mes de febreiro, as portas do Entroido, androlle e cacheros. Polo mes de xaneiro, comémolo porco de corpo enteiro. Comemos los grelos, e vai o botelo. Outra vez, venga. Comemos los grelos, e vai o botelo. Polo mes de xaneiro, salgamos do porco, secamos lo resto. Comemos los grelos, e vai o botelo. Outra vez, venga. Comemos los grelos, e vai o botelo. Outra vez, comemos los grelos, e vai o botelo. Comemos los grelos, e vai o botelo. Muchísimas gracias. Venga, Murada, presta un botelo. Hasta pronto, pasado muy bien.